están os amigos de Bombay esta noite que nos acompañan no luar, no Venres Santo. Que tal, Guillermo? Como estás? Moi bien, Alégrome moito. o propio, gracias. Oye, que sei que outro día invitáronche a celebrar os 100 anos no Concello das Pontes e que ti non querías ir. Non, E logo por que non querías ir? porque estaba justo na casa, non estaba acostumbrado tampouco a moita, porque hai moito tempo que non vou ni unha festa así grande como isto, E aquelo impresionaba, che. Hombre, Pero claro. colliche, se guste ahora dixeches, e daqui das Pontes do Concello o luar. O lugar. Ahora vas facer giras durante o verán. Se puidera así, pero ves que sabes que non podes subir as escaleiras. Buah, podes subir as escaleiras sin problema ningún. Xa che vi moi ben. Sí. Xa che vi moi ben. Sai. Así que 100 anos os que cumpriches o pasado 26 de marzo. O 26 de 100 marzo. anos. Sí. O sea que ti naciches no 1923. 23. Da quinta do 44. Na quinta do 44 cando Fun fazer fuches. a mili. E dai é cando ti hai quedaches un pouco mal do oído por culpa da mili. Sí, porque fomos ao Tiracobas. O tiracobas. Sí, a Cobas. Eso que- En Ferrol hai un sitio que se chama Cobas. Correcto. E ali estaba o campo para facer maniobras, non? Sí, de tiro. E ali iban os cañóns que levaban no coche e outros tiñan unhas rodas desas grandes como os carretóns, non sabes? Sí, sí. Claro, cando se facían explosivo, Xa. estuvo malo. E do estoupido quedaches danado do oído esquerdo. E desto non hai nada. Claro. No. Eso é bo para un matrimonio de 71 anos, non oír ben por un oído, non? E tal co aguantar, que vai ter que refacer? Bueno, ti, Mercedes, si queres decir algo, porque ti non escoitas ben do oído esquerdo. Non escoito nada que non oio. Do que che di Mercedes, si, escoita. Ai, ás veces tamén me fago tonto. Por eso digo que non é malo ter así oído mal. Mercedes, non sei o que dixeches. No, cando non me convén. Ai, a Mili, Que paso aire, que paso Que aire. paso aire. Sí, no. Que ben. Bueno, traballaches moito na vida, contaronme Ai, que... joder, non me diga que está a traballar, canto onde a chica se molento, xa tiño un pouco, Sí, verdade. Traballaches desde moi pequeno co teu pai. O teu pai era... Como se chamaba? Vicente. Vicente. Era baladeiro. Baladeiro, que me gustou moito a palabra. Baladeiro. Que facía balados. E muros de pedra. Claro, hoxe, cando lle dix a xente, pero como que facía balados? Pois, bueno, balados, muros de pedra, daqueles muros de pedra que se colocaba pedra sobre pedra. Era toda unha técnica. Todo a pedra. É que facíanse con muro de pedra por as dúas caras. Sí. Pero tamén se facían por unha e por outra para atrás terra. Ves? E despois o terrón para que prendera, para que dera erva, para que non se fora a terra. Que non se for, claro, claro. Tiña a súa cousa, Era Un baladeiro. E logo estuveches en Suiza tamén traballando. Sí. E ali a que te dedicaches en Suiza? Estuvo nunha fábrica, eu. Ah, vale. E era máis cómodo? Traballábase mellor? Suiza, o meu viaxe a Suiza era unha parranda, E logo que... Por unha parranda? Estuvo entre sí. Iba para unha granja. Ajá. E na granja estuveron un español. Sí. Eu fui para ali porque ele non dixo que volvía nin que non. Xa. Pero, entonces, despois volveu. E casouse en España e o patrón non soubo nada, o de Suiza. Sí. Non sabía que volvía. Xa. E levou a muller e un irmão e un cuñado. Ajá. E despois eu na casa que estaba moi a gusto que era onde estuvera ele. Sí. Non sabes? E resulta que aos poucos días presentouse. Fai agora anos. Por a Semana Santa foi. Vale. Porque agora, aunque me acorde agora, moitas pasas para a Bueno, pero... a roda non Sí, sí, sabe. entendo. E chegou co irmão e co cuñado e quixo quedar onde estaba eu que xa estuvera. Na fábrica. Na fábrica. No campo. Porque deso iba feito de aquí, cuidado. Ah, vale. Estaba perdido. E despois botaron a min para a lechería
el quixo quedar ali. Ah, vale, que estaba, Además, era- ibas para a granxa. Pero na fábrica... Cambioume por cuestión del deixar ali o irmão. Vale. Cantos anos botaches en Suiza? 16. Gustabache máis vir para casa, en calquera caso, non? E volviches para aquí. E seguiches traballando. Sí, pero despois estuvo na lecharía 9 meses. E quería ir para a construcción porque ganaba máis. Ah, amigo, pagaba mellor. Eu iba ao carto, que non iba a pasear. Xa entendo. E entonces, por Navidades viñémonos 5 para ir para a construcción, se ganaba máis. Sí, Non mandaron un contrato a ningún. bueno. Pero volveches. Eu non volvín palo porque pareceume que Sí, e Ginebra que non me deixaban pasar. entendo. Bueno, Pero un sobrinho foi palo para un hotel e despois dixenlle que fora a cabo do cura que tiñamos nós, que era onde íbamos á misa, porque ese era un cargado de que nos deran un contrato para a construcción. E dixenlle que me fora a cabo dele que lle dixera que non traballaba nin en España nin en Suiza, o sea, a ningún lado. en ningún lado. Non pegaba a ningún lado. Vale. Guillermo, sei unha cousa, sei que non lle gusta nada madrugar, Ai, porque xa madrugaría durante a vida, toda a vida. toda a vida. E botei a loe os 16 anos que botei en Suiza, sempre á mesma hora. A que hora? Ás 6 da mañá, Xa para arriba. a para arriba. E agora, Mercedes agora se levanta. A unha. O que? A unha do mediodía. Pa comeri. Esa cousa poñera ao conto. E xiña que come, vai para o sofá e dorme. Non Pon vai- a televisión, pero a televisión traballa po aire. El dorme. Xa que levanta hasta unha do mediodía. No, para comer. Cando está listo, aí vai. Pero, e logo, non che parece que traballei abondo? Sí, no. A mí pareceme... A mí pareceme... É dicir, a mí pareceme a vida ideal. Ai, Levantarse a unha... Eso sí, ti preguntas, Mercedes, está a comida? Se está a comida, levántaste, se non sigues na cama. sí. E é porque tamén traballei está aforrado, que se non era aforrado había que se levantar para ir traballar para comer. Aquí non regalan nada. No. Aquí nadie regala nada, está claro. O sea, aquí, e a ti que che gusta comer? Comes de todo? Sí, ai, no. Eu pare un vaseño de viño, 2, ou como esa cadre, sai unha festa. 3. Igual unha botillica cativo. Empezamos por unha copiña, seguimos por dúas e Ainda agora no cumpleanos, Sí. Cordón negro nese, non sabes que lle chaman o cordón negro. Como que cordón negro? Cordón negro pero é un champán, non? Come, claro. Ah, champán. Pois comín con el. Comiches con Vaime mellor que ese como co viño. champán. Ai, se lle pui juntos ao alcalde das Pontes, dixe que é verdad. Porque me veu. Invitaronche a tomar ali un champán. No, ali fomos comer unha comida, cuidado. Sí. Agora, cando... Porque non me invitou a mí solo, que invitou. Había máis xente que ia. Iría todas as pontes, irían, porque para festexar os 100 anos Pero dun paisano... nombrou os anos, daqueles anos para baixo, para arriba nada, Home, é difícil, non? As cousas como son, é unha boa marca, Supoño que lle pareceu que a joven do que saltaba moito. No, ti estás moi ben, ti estás moi ben. Eu que sei. 100 anos está moi ben. Cal é o que, Mercedes, cal é o que lle gusta comer? Cal é o plato favorito de? Rabo de becerro, ben asadiño. Asadiño, asado. Ben asadiño, Sí, que estiña ben blendiño, que non tiña nada máis que pillar co tenedor. que ben, a mí tamén me gusta moito. Era o rabo de becerro. É rap, cuidado. É rape tamén. O rap, vaime ben. Xa, tío, con rape e con rabo de becerro xa facemos un amigo. Ai, tiña ali un sobrinho que está na carnicería, encárgollo e se encárgase de deixarmo. Que ben. Xa un rabo de becerro, un borrape e un champán. E xa Ai, vamos... na casa como con viño, Comiño, mira unha cousa. E logo botas unha cesta.
Xa, unha vez que comes... Ore, poñome mirando para televisión. Ainda adormezo cando miro que me gusta tanto aquí o lugar. Aquí tamén. Pero ti xa dormes, sí. No, é que me quedei... Ti disimulando. Home, que queres facer? Faz ben, non me... No, pero alegro. A mí cando a xente me di que deime dormido vendo o luar, bueno, pois alegro-me moito. É unha maravilla eso de quedarse dormido diante da tele... Estás como agora aquí, estou sentado no salón mirando así. E sigo, estar 2 da noite. Hasta as 2 da noite, é logo. Agora desconto o que traballei antes, desconto agora folgando. E hasta unha da tarde... Farme ben, Que necesidade, que necesidade. Ai, sí, no, E estás tamén que aguantaches mesmo un accidente que tuveches cando tiñas 86 anos, é dicir, hai 14 anos, que che pasou un camión por riba, non? Joder. Cuidado. Mandou un masca de aquí a xinda, non? Desde un lado da cartera que eu pasaba, no Metorín, e ele salía para ir traballar. E mandoume desde un lado ao outro lado. Ai, aquí ainda me queixo agora, aquí. Sí, que foi un golpe no peito. Joder. Pero aguantaches, ves, se nota Ai, que... sí, pero jodeu as costillas. Bueno, pero aguantaches. Iso quere decir que aí hai fortaleza, Guillermo. Pregúntale a muller cantos anos botei na UBI. Cantos anos? Anos na UBI? Días. Día. 9 días. Cantos? 9 Cantos días. na UBI, Pero eso porque lle caíches ben aos médicos. Estos tipos... Xa. Perdón, foron 19. 19 días na UBI. Ai, caramba. Pero o que me caiu ben a mí foi a zoupada. Zoupada boa, caramba. Sí, non ninguna broma. Pero estás moi ben. Pero fíjate, mira o tempo que estuve rebaixado, que non podían traballar e deu un seguro 15 millóns. Ah, caramba, non o digas moi alto que igual mañá venen por ali. Oi, Xa foi, xa. ese xa va sacudido. Ai, Bueno, eran de pesetas. Sí. Bueno, Guillermo, mira unha cousa que nos interesa moito. Danos, primeiro, cantos anos levas casado? Pois caseime o 50. sea, Bueno, o que- 51. Mercedes, cantos anos dixeches que levades casados canto tempo? 71. 71 anos casados. Un segredo para estar 71 anos casados. Xa sei que estar namorado é fundamental. Querer a tua muller, ti querer que ela te quera a ti. Pero que secreto hai por aí ademais de iso? Moitas cousas tens que ter. Hai moitas cousas. Tens que ter moita paciencia, Bien. moito pensar. A cabeza a pensar e os pés a andar. Porque... Mercedes, Sí. concordas con eso, sí? Moita paciencia e moito pensar e os pés a andar. E cando lle preguntan, sempre di ser bueniño, porque lle din, a ver, non teño que firmar para chegar a estes anos. Ai, que teño que facer? Ser moi bueniño. Vale. Así que ele é moi bueniño, Sí, sí é certo. Bien. Bien. Entón, xa para ir rematando, precisamente por eso, porque... Cando queiras, cuidado aquí. Non vamos poñer a xente tamén aí que se cansa de estar este mirando. No nos cansamos. Non nos cansamos. Non vayan facer como a ti como faz na casa. Estás... E cabeceas, non? No, eu non quero que a xente que non quede contenta. Ti non queres quedar dormido na casa, como No, faz ti? tampouco. Non vai estar aí, hoxe estamos caendo de pesado. No, ti non caes de pesado, en absoluto. Queres... Se queres. No, eu estou... Para chegar aos 100 anos, Sí. ela se dixo ser bueniño, pero bueniño que quere decir? Algo máis. Bueniño con quen? Bueniño con quen hai que ser para chegar aos 100 anos? Hai que falar con o noso señor de arriba. Vale. É ser boa persona. E ir a iglesia, aunque non seas viático, é igual. Pero botarlle ali algo ao santo, porque hai que limpalo, e hai que limpar a iglesia, e despois tenche unhas luces para alumar. Bueno, aquí xa sabrás como é. Se vas á iglesia, Ai, que diga, bueno. Eu,
A catedral. A Ai, catedral. oye, ai, Eu vou a catedral. Nunca fun, Nunca fuches a catedral de Santiago? Nunca. A Santiago vin 2 veces, non máis. Me digas. Sí, sí. Bueno, ahora... Como é verdad. Claro, é que levantándote a unha da mañá non ten moito tempo. Gracias a Jaioso que agora trougo outra vida. Ahora xa son tres, ahora xa son tres. Agora Xa son que tres. ser bueniño... Bueno, ser bueniño coa xente é fundamental, non? Cos demais. Ser bueniño cos que nos rodean, non? Coa xente. Cos fillos, coa muller, con fillos. Eso é fundamental. Sí, sí, Pero bueno, botarlle os pesiños ali a... É pa calum, hai unhas luciñas que alumen, pero iso é pa che sacar o cuarto, cuidado. Pero ti botas. Pero a mí non me gusta sempre. Quero que a iglesia que estea... Sí, reluciente. Que teña limpa. claro. Claro. Que teña claro. Bueno, e... Pero agora veo un cura novo, non sei como... Ya non falei con ele, non sei como vou facer. Como se chama? Como se chama? O señor? Ainda, don Juan Barquimillé. Don Juan. Parecemo, non sei. Como eu non oio ben, non sabes? Ah, ti xa, sí. Xa sei a disculpa túa. E Sí. outro, o que se foi, tiña sempre a iglesia aberta. E eu entraba, non se vía ben, só había unha luce no altar. E entón eu metíalle, encendía dúas luces que había á porta, dos focos, e despois metíalle un santo dun lado e o outro do outro. Nun lado, o mellor, €1. Non iba a meter tampouco €5, porque tamén tiña que beber un vaso de viño e tomar... Xa que para chegar aos 100 anos vamos ir botando contas. €1, outro euro, outro santo, Sí, e logo xa o Ai, vaso de viño e o vaso de viño. Ai, sí, sí, sí. Bien, bueno. Pero tamén se jungueiras ao santo. Se lle queres só ben ao santo, botas un poquinho máis. Un pouco máis. Eso, non un pouco máis. Porque tamén entón alumanche as luces según lle botes. Claro, depende, sí. Canto máis lle Canto botes, máis lle botes, máis luces. Máis aluma. Todos os días eso, todos os días. Ai, xa. No, De cando en cando. Ah, de cando en cando. Va. A ver, Pero xa de chaconta. Onde va- Pero onde- xa, mira que tes 100 onde vas anos. a sacar eu tanta tela Mira para... que... Pero, no, bueno, claro, vivindo 100 anos hai moito gasto. Hai moito gasto. No. É de mar deso... Oiches, eu fun confesarme e non comín. Pero dixo, cando me preguntou o cura, non vou dicir, cando me preguntou o cura... Bueno, podo dicir, cuidado. Vale. Que me confesou, preguntoume se brincaba cascativa no lindeiro. Repíteme eso, si brincabas... O cura preguntou, na confesión, Sí. preguntoume se brincaba cascativa no lindeiro. Sabes que é o lindeiro? Home, sí. A linda das vacas. Sí. As ovellas, as cabras, e as hai. E preguntouche iso. Eso. Desconfiei un pouco. Porque tiñas que ir á confesión, porque o cura era reto, Bueno, eran aqueles O que tiña. tempos, non? Sí. Ai, despois da guerra. Sí, bueno, claro, falamos despois da guerra. Oye, Guillermo, Dime. que é un placer estar contigo, De Ai, verdade bueno, que é un placer. Non sei se a barulla nosa, a túa sí que estás acostumbrado. Non sei se... Eu creo que- Tú mira que a xente, o público que non se cabree por... Non se cabrea nada. Xa ves que mira como temos a parroquia. Non sei se a don Juan... Gracias! Non sei se... Oiche, Gracias. Guillermo, non sei se a don Juan lle van a atender tanto as homilías como a ti. Ti mira como tes a parroquia de... E non che digo nada a xente na casa. Hoxe non queda dormido ninguén. No. Nada. E eu se estaba dormindo xa transportaba tamén, Sí. Mercedes, ti non aburres, No. Foron 71 anos, pero divertidos sí que son, Que son 71 anos casada e divertidos. Sí. Porque con Guillermo non te aburres. No. Eso tá. É como salga e bebe un vasiño de máis de viño, ainda peor. Ven moito máis contento e parola seguido. É verdade. E parola seguido. E digo eu, pero cala un pouco. Logo non quero que che falo. Bueno, borracho vamos, ouí. oiches, Guillermo, si te animas, Dime, que? xa tes 100 anos. Sí. Bueno, tes 100 anos Sí. e 2 semanas,
Sí, sí. Os 100 anos xa que van quedando aí atrás, eh? Sí, sí. Vale. E me encargamos o lombo para baixo. Sí, no, eso xa non vai pasando a todo. E a mí botame para baixo. Bueno, podemos quedar outro día, cando te apetece. Ai, sí, sí. Pero aí, agora afixécheme. No, ahora xa estamos. Eu creo que sí, que temos aí un... Sí. Vamos quedar outro día. A culpa foi de Gaioso que me fixo. No. E agora, como A vexo culpa isto... foi túa por cumplir 100 anos. Non te... Tamén, no, iso foi o de riba, que se o bueno. de riba me chama, eu tiño que andar. Que lle queres? Bueno, mañá hai de ir ali a botarlle xa €1, vai que ir empezando a pedir. Sí, pero agora este cura non me tan aberto, que eu creo que debe decir. Don Juan. Don Juan agora non ten a iglesia aberta. Eu paso por ali, ainda pasei onte, A botarlle unha... a pasear, a botarlle iba. Pero xa vou sempre contra a porta cerrada. E entón, eu non podo entrar na iglesia. Non sei se ten medo que lle pego aos santos. Sí, Bueno, don sí, Juan, porque xa falaremos desto, con Ai, don Juan. Xa ai, no. falaremos desto. levantamos cando tú queiras, eu. Bueno, Guillermo, de Estou verdad. sentado a gusto. Aquí estamos de maravilla. Eu estou encantado da vida. Pasa que temos tanta xente, tantos artistas que temos, que No, xa- tomamos lle dar un pouco de música a noite. Xa, vale. Paréceche vale. ben? Sí, pareceme ben. Guillermo, un placer, que nos acompañes. Igualmente, gracias. Bueno, vamos, a Trisha, espera que está a Trisha aí co Rueiriño.